Xa non che vou deixar o meu camión, Doctor Beguino, por favor. Hola. Ten tiritas, porque igual manquei Ahora alguén. vou que estou aquí liado, que Por favor. estou aproveitando que teño aquí. Que chega a sangre ao río, Parra, carallo. Non quedou tan malo. Sombra, pai. Que sombra, home. Cala, vaya, Que sombra pai. coa carretilla, a sombra se comió ahora. Home, pero veña despacio que me dou un susto, É caramba. que non me pita a sirena. El ojo. Xa vexo, xa. Que fixo? Pechou a consulta e montou unha lavandería. Que é isto? Non, peche, non vou pechar a consulta. Pasa que, como non tiña nadie, ahora dixen vou aproveitar, plancho unha camisiña. Chámalle planchar. Bueno, pero quedou tan malo. Si, Tengo que ó. planchar a camisa porque despois vou cenar ca señora e xa aproveito e plancho a camisa, pero A bueno. señora aí que lo va a cenar. Se non Sí. pásalle como a miña que depois teño que ir dormir onde ao can sempre. Bueno, pues por eso fago. Bueno. Entonces, ¿qué? Veña, vamos. Veña, vamos, che, vamos, que teño vamos, puro. Ai, Vamos. Vámonos. Hombre, ahora que tiña tempo, dixen, bueno, plancho a adelante, camisa. o bastón. Ai, como Bueno. todo. Bueno, Pois está ben. aí ten. Aí ten. Empece cando queira. Pero que me dá aquí, que é isto? Eso. Ja. Eso é para que deixe de roubarme, carallo. Como? Mire, nos parkings dos coches, cobran por minuto. Sí. Usted a partir de agora vai cobrar por minuto tamén. Bueno, pero. Nin pera ni mazá. Usted vai me poñer un precio por minuto e cando acaba de me consultar mira os minutos que levo e cóbrame bien. Digo eu que Bueno, pues. un céntimo por minuto chegaralle, Sí, ve? hombre, un céntimo, sí, bueno. Porque traballa. Vai-me poñer usted o precio. A ver, un médico de meu prestigio, Oh. 50 euros por minuto, O daí... que? podemos a- Pero usted quen pensa que é? Pensa que é Cristiano Ronaldo. Bueno, pois... Báixelle que... Ai, 40, veña, 40 euros. 40 euros, aí ahora empezamos a falar. 30. 35. 40. Veña. Mierda, aí Vale, veña. vale. Bueno, Veña, é igual, mire. Bueno, pero dígame, veña. Vamos a dar 8 xa sin máis dilación. Venga, empezamos cando usted me diga. Doi un muscadrís. Os cadrís. Xa. Muchísimo. Xa. Os cadrís, claro. Sí. Os cadrís, este tempo hai moita niebla as mañás, Ai. se sabe, a niebla, a ver niebla é reuma, verdad? A reuma, eso é lle da niebla. A ver moita niebla, non hai que pensar que tal, porque... Que fai, home? Estame falando do tempo. E eu perder de tempo non pago. Bueno, home, Eh? pero... Vamos ao grano. Bueno, pues non se poña nerviosa, me. Por mire, voulle dar... Cadrís, voulle dar reumatín. Eu, Matías. Eu penso que se lle dera reumatín, non lle deran a ver reumatín eu. Sí, Non me costa. Si, eu penso que se lle dera reumatín. Calmatín sí, pero reumatín non me déralle costa. reumatín. Bueno, pues mire, tomamos reumatín despois das comidas. Usted que repose comida, Quen ten que reposar a A comida? comida ou eu? yo hostia, 15 minutos, un cuarto de hora, máis ou menos, e tomamos o reumatín, medio vasiño de agua, Vale. Non mo tome co viño, porque o viño que pasa? O alcohol, o principio activo do que é o medicamento, corta o efecto do problema aí. Carallo! Que fai? Home, para co reloj. Como que fai? Estás enrollando a adrede para me cobrar máis? Ou pensa que son parvo? Será desconfiado, home. Será. Que va? No, a ver. Haberá que lle explicar como ten que tomar a medicación para que despois usted non se líe, porque senón... Non me explica nada, xa lerei o prospecto, carallo. Bueno, vale. Que quere logo que fagamos? Que facemos? Quero A ver. que faga, que me mire os minutos que levo, díjamo que lle debo que pago lle voume... Xa. Ai, Sí, no, pero pare aí. Para aí que a consulta ainda non acabou, como que non Non, acabou? home, non acabou a consulta. Non A acabou. mí non me doi nada máis. Vamos a ver, home. Mire como anda. Mire que anda parece chiquito de la calzada de la. Foi un esfuerzo que fixen antes tirando polo Brandalí, brandalí. non me extraña. Pensa como o ferro. Parece que lle viñeron hernia. Nada, mire. Isto, para saber o problema, a raíz, hai que palpar a zona, entende? Como... Palpar o que? A zona. No, a zona dos cadrís, cuidado. Non vai. Chame si. Veña para camilla, veña un momentiño para aquí, home, que voulle facer unha exploración, a ver de onde radica o dolor. Cuidado co que vai facer, A ver, home, non se fía de mí, cara, non se desconfiado. E vai a máis, Xa tirei un problema dunha mala postura, se Que cara. tiro ver, deítome aquí, oh. Deítese na camilla, poñase aquí. Se non sento a ver o público. Espera, deítese aquí. Espera, vou sacar a camisa non má doble, que é unha pena que está ben Camisa é planchada. boa, carallo. Deítese aí, poña a cabeciña para ali, sí. Vale 30 euros ya a voluntad. Póñase pa ali. Ai. Bueno, isto seguramente que lle é de alguna mala postura, Teña claro. cuidado, Seguramente, isto... Ai! Bueno, yo toquei, ahora mismo. Así para que non se lle vexa nada. Tápame o cu, que pode haber unha fuga. A ver, usted nota algo aquí. Ai! Ai! Aí, claro. Aí. Ostras. Como non lle vai doer, home, non lle vai doer que ten...
E ahora mío ten aquí unha cargación aquí atrás. Non por diante tamén teño. A ver. Que digo eu, tamén non sei de que colleu este cargación, que este non colle peso ni nas vendimias, pero bueno. Tío. Nada. Mire, voulle dar un masajiño. Así. A ver se rompemos la contratura esta. Que me vai romper, hombre? Te quieto aí, caramba, ten un pouco quieto. Dios mío, nada, esto es un masaje. Damos unhas fregas. Sí, claro, cumpría aplicar calor, unhas fregas de calor. Espera un momento. Oigo, vai notar usted calor na zona, pero non se preocupe que hai das fregas. Que, millor? Pero este que fai, desgraciado, quéreme queimar vivo. No, é para lle dar calor, no, hombre. No. Pero Espera, está millor, No, mi... Ainda non me pagou, me cago en... Ai. Para, hombre. Pase. Santiago Pema. Muy buenas noches, por favor.